En primeiro lugar, lamentar o tráxico suceso acontecido onte en Fornelos de Montes ante o falecemento destes dous brigadistas, destes dous traballadores da Brigada Antiincendios e transmitirlle a todos, en nome de todos os militantes, simpatizantes, votantes e afiliados do Partido Popular de Galicia, as nosas condolencias e máis sentido pésame aos familiares destes dous traballadores. Pero tamén en nome do Partido Popular de Galicia e de todos os seus militantes, nos gustaría condear dun xeito contundente a acción delictiva dos incendiarios. E dicirlle tamén, en nome do Partido Popular de Galicia, a toda a sociedade galega, que a loita contra os lumes é unha cuestión de país e que, mentras esteñamos unidos, e canto máis unidos estemos, en un corto tempo de plazo, máis pronto que tarde, conseguiremos gañar a batalla contra os incendios forestais.